Moi ben. Non. Benvidas a esta cita colectiva con unha chica que nos gusta e que non nos sale. Bon, moitas grazas por estar aquí e pola espera, de verdade. Que guai vervos, que guai estar no segundo episodio deste podcast. Ué! Ben, gústame moito esta enerxía celebrativa porque non sei se sabedes que no mundo dos podcasts, en xeral, perto do 90% non chegan ao sétimo episodio ou non pasan de aí. Entón, cada episodio é un hito de resistencia. Estou moi contenta de compartilo con vos. Todo isto do 90% aprendí nun curso de doméstica que fixen hai uns anos para aprender a facer podcast con moita ilusión. No que tamén decían no libro primeiro que lías cando comezabas o curso, unha das primeiras frases era: se queres gañar diñeiro, non fagas un podcast. Un beiso a Estudio 7 que fai podcast, especificamente produce este. Hoxe estamos na Casa do Taberneiro, para quen nos estea a escoitar ou ver, na Rúa de San Pedro, en Compostela, que este ademais é un espazo que se conecta moito co que imos falar, porque dentro deste percorrido de memoria esta zona foi moi significativa. E ademais é un espazo moi guai porque cando acabemos e temos que baixar as escaleiras estamos nunha taberna, algo que a mí me parece moi chulo e que me parece moi simbólico para que falemos das disidencias sexuais e dos espazos que buscábamos para encontrarnos hai 150 anos. E para falar desta historia invertida galega está aquí unha das mellores persoas expertas nesta temática, que está hoxe prendidísima, Daniela Fernández! Benvida! Obrigada polo convite e por esa presentación. Jo, eu feliz. Como estás? Ben, moi ben. Un pouco Ben. nervosa, pero moi ben. Neste bairro que sempre enche o corazón de todas as que pisamos, non? Rodeada tamén de caras amigas, nun espazo tamén do que gosto moito, e para falar dun tema que me encanta, así que Que ben. genial. Viva! Jo, a verdade é que, bueno, non sei de aquí as que tedes o libro da Daniela ou estivestes a ler. Eu gostei moito do libro, faz unha investigación, unha recopilación ao longo deses 150 anos. Eu, mentras o lía e preparaba isto, pensaba, canto tempo estiveches investigando e escribindo? Pois aínda sigo realmente. O do libro foi unha primeira aventura neste tema, non? Eu estaba traballando outras cousas na uni e como que sentín un pulo interior de dicir, teño que usar estes coñecementos para traballar outras cousas que non teñen tanto que ver co que eu estou facendo a nivel académico, sino que me implican máis a nivel activista. Iso foi un traballo de un par de anos, o que acabou nese libro, Ok. pero xa van máis de 2 anos que foi publicado, entón, seguín mergullando en todo iso e, de feito, agora eu gústame dicir ás veces que daba pa outro. Claro, Entón sigue, a cousa total. sigue. Bueno, tamén ao falar e ao recoller a memoria entendo que é algo vivo nese sentido, non? Porque a nosa historia pois segue. A min engancho mo libro, creo que estructuras moi ben como son esas 3 etapas e que es quen de transmitir a atmósfera do que acontecía e de como podíamos vivir neses tempos e como podes transmitir tamén o valioso que é ter ese libro entre as mans falando dunha historia que foi tan perseguida, tan distorsionada e que tentou que non trascendese, non? Entón é como unha especie de artefacto que contén esa memoria e esa sensación ao lelo é moi guai. Hai unha cousa moi chula que ti fas ao comezo que gostaría de que a fixéramos aquí, que é dar unha especie de marco para entrar nesa viaxe por eses anos. Falas, por exemplo, de que usas disidencia sexual no canto de diversidade e tamén falas de matizar un pouco iso que moitas veces dende o LGBT usamos como un argumento moi sólido de que sempre existiu a diversidade, non? Entón, como é iso para que nos sintonicemos contigo? Tamén isto foi un produto dos debates que están e que se cruzan sempre, non? Nos activismos, na propia academia, nas propias persoas que investigamos, nos propios círculos de amigas, non? Como falamos do pasado e como facemos o exercizo de o que tú moi ben dixeches,
de xa non facer simplemente unha listaxe de acontecementos, unha listaxe de nomes, como nos ensinaron que era a historia, polo menos ensinaron a min iso, non? Cando ías ao colexio ou ao instituto, senón de conseguir achegarte a poñerte o máximo posible que se puidese na pel desas persoas, a intentar ver esas épocas ou intentar experimentalas de algún xeito, non? Entón, pois, nese camiño había moitas contradicións, porque o tempo muda, o tempo pasa, e xeralmente o pasado inspíranos no presente, pero non sempre hai unha relación, nin sempre de A cara a B, non? E non sempre hai, pois, iso, unha evolución dunha cousa para outra. Os debates aquí era con que siglas usamos, que termos usamos para falar das persoas, das individualidades, como lles poñemos esas siglas desde o presente, que problemas nos trae iso, a hora tamén de impoñerlles ás persoas do pasado cousas que pensamos nos hoxe e que son propias do presente. Eu pensei que, bueno, eu e moita xente, moitas investigadoras, que disidencia sexual era caído, porque ao final había algo que sí era transhistórico, había algo que sí que nos conectaba con ese pasado, non? E non é tanto o feito de que eu me considere trans e o mellor diga que Elisa era trans, non? Sino que é que ambas, neste caso Elisa, pero poderíamos falar Elisa e Marcela, pero poderíamos falar de calquera persoas histórico que está no libro, estamos conectadas pola disidencia. Estamos conectadas por revelarnos ante o que nos dixeron que tiña que ser así, non? É dicir, non sei que non atopamos, e estou facendo este exercizo así, non? Transhistórico, non atopamos a explicación en nada esencial que nos atravese co que nacemos, sino nunha actitude de estar neste mundo, e esa actitude é moito máis ampla do que o paraugas LGBT, non? Se callar é case de toda, pode ser algo propio de toda a sociedade, porque ao final toda a sociedade está atravesada por estes esquemas de sexo e de xénero. Encántame precisamente a túa actitude dicindo transhistórico, así elegantemente e sutilmente. Sí, penso que ese cuidado é algo que tamén se percibe moito no libro, como tentas que a mirada actual non contamine, digamos, que estaba a acontecer ou cal era a realidade desas persoas, non? Quero entrar precisamente nesa viaxe porque o libro comeza en 1875, vale? Entón, faz un primeiro período que é entre 1875 e 1936, porque, bueno, pois xa sabedes que en 1936 pasaban cosas, non? Entón, aí hai un cambio. Estamos a falar neste período de pois moitas persoas que non chegou a trascender o seu nome, que non chegamos a coñecer, pero algunhas que sí, como Elisa Marcela, a bandida a loba ou Concepción Arenal, que se poden enmarcar neste lugar disidente, non? Do que ocorría coas normas de xénero. Claro, non sei en que estades pensando vos cando vos digo 1875, pero a min unha das cousas primeiras que se me aparecía era como podían ser as nosas vidas como disidencias sexuais neste período. Pois eu creo que esa é a pregunta básica a hora de investigar este tipo de cuestións, non? Non saber, volvendo tamén coa primeira, non interesa tanto saber o que as persoas eran en esencia, sino como o sistema no que vivían estaba dificultando ou moldeando de algún xeito as súas vidas, non? Do mesmo xeito que non sentimos que hoxe, aínda que de forma totalmente diferente, o sistema pode afectarnos a como nós vivimos as nosas vidas. Entón, basicamente, a idea, a intención, foi recompilar estas historias que nos falan deses momentos concretos nos que toda a estratexia de ocultamento ou de viver no armario se derruba, no que a sociedade te identifica, no que te sinala, non? E de que estrategias hai aí? Como evolúe iso? Como se relaciona iso, se callar, co que vivimos despois? Que nos ensina iso a día de hoxe? Porque ao final eu sempre tento facer como moitas distancias entre pasado e presente, pero ao final estamos falando desde o presente e a nosa intención é desde hoxe. Non? Moitas veces fálasenos da historia LGBT como un exercizo de solidaridade con aquelas que viñeron por trás para reivindicalas. E sí, é certo, facemos iso, pero esas persoas xa non están, por lo menos desta primeira época da que falas. Entón, esa reivindicación non é tanto unha xustiza con elas, senón que é unha xustiza con nós mesmas e con esas aprendizaxes que nos traen, non? Para o presente. Claro, é que aquí, índonos cara atrás, acontece algo que ti explicas, que é que nas túas posibilidades de investigar
encontras prácticamente en exclusiva fontes xornalísticas, é o que podes acceder. Non temos entón acceso a relatos en primeira persoa, non temos acceso a esas persoas falando de si mesmas. Isto tamén, bueno, non só fala dos medios que existían na época, senón tamén de como se repartían os poderes e de quen podía ter o poder de crear un relato sobre o que acontecía, que isto é tremendamente poderoso porque non só podes establecer a leitura de que está a acontecer, senón que podes cambiar que está a acontecer, non? Co relato cultural. Como eran esas novas que encontraches? Como aparecíamos na prensa? Cal era o discurso sobre nós? Había moitos xeitos de aparecer, non? O máis xeral era pois que as xornalistas te chamaban cousas, había cousas que te chamaban moito a atención e intentaban trasladalas, non? E a trasladaban en base aos seus esquemas mentais dese momento, entón reproducindo prexuizos ou fixándose en cuestións como, por exemplo, cal é o motivo que leva as persoas a ser disidentes, non? Por que as persoas fan esta disidencia? Querían integrar iso dentro dos seus propios marcos e trasladábano así á prensa, reproducindo prexuizos, reproducindo estereotipos en moitas ocasións. Pero hai cousas interesantes tamén, hai veces que aparecen discursos que, bon, parecen, odio esta palabra, non? Pero parecen tolerantes, ás veces. Okay. Respetuosos moi poucos, pero incluso algunha vez pode ter aparecido algo así, non? Entón sorprende moito ver, porque pensamos no pasado sempre como un bloque monolítico, e nin o pasado é un bloque monolítico, nin o presente tampouco, e había pois diferentes xeitos de expresarse e de trasladar iso aos xornais, aínda que polo xeral casi sempre están reproducindo estes prexuizos e estes estereotipos. Sí que hai un caso, agora estabas contando isto de que non hai relatos en primeira persoa e despois do libro apareceu un Vale. que me parece super interesante e aproveito para contalo, que pasou Totalmente exclusiva, unha porque isto non está no libro. exclusiva, sí, sí. En Argentina, Vale. bueno, eu ás veces enamórome de algúns personaxes históricos que investigo, intento que iso non se traslade Sí moito ao papel. somos. Sí, pero Non pásame, sei, vamos, ¿no? total. Unha das persoaxes das que me namorei era unha coruñesa chamada Teresita, non? Sí. Teresita que sí. Bueno, púxose o alcume de la princesa de Borbón, non? E foi aquí na Galiza, pois tiña, según nos di a prensa, pois estes problemas, sufría agresións, discriminacións, entón fixo que hoxe en día chamamos un sexilio, isto é mudarse por cuestións de como vives a túa sexualidade e as dificultades que atopas. Chegou a Argentina e ali xerou unha comunidade, ou se integrou, máis ben, nunha comunidade, non? Onde había moitas galegas, tamén exiliadas, onde había unha delas que se facía chamar La Bella Otero. La Bella Otero de Valga, a nosa Bella Otero, referente mundial nesa época, tamén moi esquecida no presente do meu punto de vista, que isto tamén é outro debate. Non, e esta La Bella Otero, cando foi detida ali en Argentina, en Buenos Aires, colleu e sempre cando as detiñan ali, as deste grupo de mulleres trans dentro de prismas actuais, o que facían era facerlles como uns exames psicolóxicos. E La Bella Otero dixo, a mí non me fagas exame porque xa che traigo escrito todo o que sinto, todo o que penso, e deullo ao médico en ese momento. A ver, autonomeándote La Bella Otero, o mínimo é que escribas un diario, tus memorias e todo, ¿no? Pois deulles este señor, en lugar de publicar pois a entrevista que lle fixo, publicou isto que lle deu esta persoa, non? Wow. Eran cancións, eran poemas, de feito en Argentina chamanlle a primeira poeta trans da historia. A mí non me gusta nada iso da primeira, porque nunca hai unha primeira, non? Pero é super interesante como se expresaba e como se ría de todo ese marco que estamos falando agora, non? Algunha frase, por exemplo, que lle dicía o médico esta Bella Otero, dicíalle que as súas amigas, o sea, que ela non podía ter fillos, pero que aínda así, que, bueno, que os cuidaba coas súas amigas, pero que non podían telos porque estaban enfermas dos ovarios. Non, claro, eran... Quero dicir, estamos falando de finais do 19, principios do 20, homes vestidos de muller entre aspas, non? Total. E dicindo iso, estaban se rindo de todo ese marco e dicía, ti eres isto, ti eres o outro, non podes ser isto. Entón chamou a atención como esa voz en primeira persoa está falando dun xeito que para min conéctanos moito co que facemos agora, esa irreverencia, ese rirnos da norma, ese dicir, mira, a túa norma aplástame, pero eu teño estes lugares polos que sair, polos que fuxir dela e polos que cagarme nela, non? Entón, bueno, pareceme interesante ese relatiño que hai aí en primeira persoa. Totalmente. Dentro disto que falas,
das estratexias e desas fendas, que estratexias podíamos usar coas nosas identidades naquela altura? Mm. A ver, depende do caso, pero eu supoño que na mirande parte a intención de agochar a disidencia, non? Agochar a disidencia, que non se note que es disidente de algún xeito. Ujú. E isto, claro, a disidencia pode expresar de moitos xeitos. Hai xeitos de expresar a disidencia máis doados de agochar que outros. Cando es unha persoa que estás cuestionando o ideal normativo de xénero no espazo público, iso é moi difícil de agochar. Claro. Entón, pois, fuxindo, moitas veces, en base ao Claro, sexismo. que isto que acabas de nomear é unha cousa importante dese tramo histórico que colocas, que as novas recollen case en exclusiva persoas travestidas, non? Non hai unha atención tan específica sobre relacións entre persoas do mesmo sexo, por isto precisamente, non? Porque o que encontras é que non hai esa posibilidade de que non traspase o espazo público. Sí, había unha autora norteamericana que non me lembro como se chama agora, pero que dicía que o trans é sempre visível nalgún momento, non? Mm. Si, estas persoas eran as máis visíveis. Claro, temos que pensar que nestas alturas as leis que criminalizaban a disidencia sexual tiñan eh, tiñan unha cuestión base, que é que a disidencia sexual era delito só se era visível, non? Okay. Entón, pois, a xente máis visível era a xente disidente de xénero, era esa xente a que máis detiñan, non? E era esa Ujú, xente a que máis aparece nos xornais ujú. nesa altura, que non quero dicir que non apareza outras persoas, nin siquiera tampouco quero dicir que nesa altura ao mellor un desexo sexual fora do normativo fora tamén disidencia de xénero, porque se entendía o xénero nun amplo espectro, non? Non había as distincións que facemos hoxe entre identidade e orientación, e o mellor simplemente polo feito de desexar pois alguén do teu mismo xénero xa eras unha disidente de xénero para ese momento, pero eran as persoas, sobre todo, que cuestionaban iso públicamente, pois a través da vestimenta, a través do seu xeito de expresarse, os que estiveron no foco, non, nese momento. Ujú, ujú. Sí. Em, estaba a pensar, que moitas veces, non, cando se fala da realidade trans, sacamos esa referencia de Stonewall e de que eran as que estaban diante, as zonas racializadas e demais. Isto que nomeas pareceme moi importante, non? Porque este trascender o espazo público fai que haxa como unha especie de primeira liña nos diferentes tempos da historia, que se seades pioneiras en moitos sentidos porque, bueno, era desas que estabades alí e de feito nas detencións ou nas novas aquí isto aparece moito, non? De feito falas que unha das cousas que aparece máis é que esas persoas se llas pilla, digamos, ou son sorprendidas camiñando pola rúa, pero dunha forma como que parece que non queren ser vistas ou que están conscientes de tentar esquivar ese perigo. E tamén falas de que a maioría delas están nun doble tránsito. Isto é moi interesante. Sí, sí, porque claro, tamén as que nos chegan, non, as historias que nos chegan están facendo sempre un tránsito espacial, están na rúa, Isto é. non? Son detidas na rúa, rara vez nas propias casas, son detidas moitas veces fora, lonxe dos lugares onde medraron, onde naceron, non? O cal tamén nos di algunhas cousas, pero hai excepcións tamén, excepcións Ujú. que aparecen despois do libro e que se callar non están. É que hai outro caso do que estou namorada, o que pasa é que xa é no 39, entón o mellor prefiro que falemos Vale, despois. vale, Pero reservámolo. cuestiono un pouco algunhas destas cousas. Ese lugar, ou seja, esa prioridade de que nas novas aparezan sobre todo persoas travestidas, que sería isto que falamos, da nosa mirada, non? Pero que poderíamos entender como no espectro trans de agora. Que é o que encontras que argumenta que sexan estas persoas que o feito de que persoas homosexuais da época se recluían e non trascendían ao espazo público, cal encontras que é o motivo de que sexan especificamente estas persoas as que aparecen nas novas? Claro, é que creo que tampouco hai que crear distancias ou diferencias exclusivas entre orientación e identidade para esa época. Quero Claro. dicir, podía haber xente que hoxe en día se consideraría o mellor homosexual e tamén cuestionaba o xénero, simplemente sendo homosexual cuestionaba o xénero xa, non? E tiña tamén ese perigo, aínda que tivera a posibilidade de permanecer máis nun eido privado, ao final a túa vida, bueno, tiñas o perigo de que te descubrisen. Ujú, ujú.
moitas veces a xente transgredía as cousas sen ter as etiquetas que temos hoxe, ou sexa, quero dicir, pois ao mellor se travestía porque se sentía cómoda así e ao Sí, mellor, claro, eu sabes? imaginaba, é certo que agora cando fixen a pregunta non fixen como ese choque entre a actualidade e antes, non? Porque eu cando lía imaginaba, por exemplo, unha tía Butch Mm, pode ser unha travestida pola noite, non? De feito, mm, contas algo moi chulo que había novas que se titulan deste tipo como Lo que hacen los celos, que falaban de tías as que pillaban travestidas, que nos pensamos, pois esas tías que andarían facendo algo interesante probablemente, e o que pensaban ou como lían o que estaba a acontecer era que estaban perseguindo os seus mozos para ver se lles eran sí, sí, infiéis, non? total, total. Sí, sí, aquí imos o tema que comentamos de que ao final nos coñecemos moitas destas historias polo ollo que mira, e o ollo que mira quere explicar iso, porque se non se lle cae o mundo, se se lle cae o Exacto. sistema sexoxénero, non? E intenta encaixar iso dentro dese sistema sexoxénero normativo, non? E di, vale, hai unha tía pola noite aquí travestida, bueno, pois está perseguindo a amante polos celos, porque dentro dese esquema sexoxenérico as mulleres solo poden movilizarse para perseguir un amante home, como non, non, por cuestións de celos. Non sei se me explico que ao final, si, intentaban explicalo todo dentro dos marcos Claro. e cando algo se saía de aí, entón xa encendías as alarmas, non? De esta persoa ou está louca, patoloxía, non? Ou criminalidade. Quero dicir, dentro destas explicacións non se concebía que esta xente podía facer iso porque lle gustaba. Porque non se entendía que podía haber xente que lle gustara facer iso, non? Totalmente. E isto de que a norma é cega de si mesma e só pode ver dende si mesma, non? Entón aplica eses códigos todo o tempo e logo é moi guai como ti tamén dis que estas propias persoas o entender que o código que se aplica a ese tamén o usan como autodefensa, non? De, Exacto. pois eu ando pola rúa facendo as miñas cousas, ves preguntarme, te digo que sí, que Por estou suposto. vendo o meu mozo, que me parecen las putas amas e son das miñas preferidas, por certo. Facer iso pareceme moi guai. Pero nisto que diste, non concebían, eu cando trasladaba, cando estaba viaxando por esta parte do libro, non, que era 1875 ou así, pensaba, eu aquí, bueno, supoño que todas tedes as vosas historias con como construíste esas vosas identidades máis recentes, pero eu nacín no 86, nun pobo pequeno, non, que eu nesa altura vivía como Springfield, como dese tamaño, eu ata que tiven 12 anos non sabía que ser lésbica existía. Non é que tivera un pensamento sobre se estaba ben ou estaba mal, ou non, é que non sabía, non tiña esa peza de realidade dentro de min, non? Entón o que había era un baleiro para poder acceder a iso dentro de min mesma, para falar comigo mesma e para poder ubicar que pasaba no afora con iso, non? Se eu vivín ese baleiro, nacendo no 86 e estando na década dos 90 tentando procesar isto, eu imaginaba, como tiña que ser no 1875 sentir desexo por unha muller ou cando estás vendo o mundo e esas caixas de xénero, ver non os xestos ou as vestimentas e ver que sintes algo que non podes ubicar ou que non está ubicado no mundo. E pareceme que neste baleiro hai como unha verdade moi grande na pulsión tan importante que hai identitaria que busca espazo por si mesma, non? Aínda que sexa un non lugar, busca espazo por si mesma e contén esta creatividade de existir. Porque ao final, moitas nese baleiro, claro, eu non sabía como era ser lésbica, sen embargo, facía moitas cousas, incluso coa miña estética, que logo encontrei noutras lésbicas noutras partes do mundo, noutros Springfields, que estarían mirándose ao espello dicindo, non sei que pasa, pero é por aquí, non? E iso pareceme que ten un power tremendo e que estas persoas que saían á rúa pensando non sabemos moito que, non? Tiñan que sentir Sí, sí, totalmente. esa forza. Eu dinlle moitas voltas a nivel de investigación, non? De intentar meterme nesas cabezas e decir, que está pasando aquí, non? A miña resposta é que as persoas simplemente experimentaban con aquelo que lles facía sentir ben.
sin importar si existía unha norma, si importaba, non? Evidentemente, pero máis alá desa norma. E que iso era o que levaba a este tipo de actitudes. E ao final a base para min é esa, é o prazer e o benestar. Ujú, Sempre. Tanto no ujú. presente como no pasado, non? A xente buscou iso, aínda que dixeron que estaba mal, por ocular de certos xeitos. E aí tamén podemos atopar outra ligazón, se callar. Transhistórico. Unha cousa que dices que me parece interesante que falaches de que no 1875 esta xente non atopaba palabras. Ben, se nos vamos 100 anos despois, Claro. ao 1975, 75 80, hai pouco apareceu, que non está no libro, un fondo de cartas, de correspondencia, de cando aparece o primeiro colectivo galego. Isto, aquí a min gustame surfear entre as épocas. Transita, Transitar, Daniela, transitar, transita. sí. Pois aparece o primeiro colectivo, a Frente Galega de Liberación Homosexual, non? Ujú. Un home moi adorábel que entrevistei unha vez deume este fondo de correspondencia que recibiran, porque unha das primeiras cousas que fixeran foi poñer un apartado de correos, non? Públicamente. E recibiran pois moitas cartas e a miran de parte delas do rural, non? Tamén das cidades. E está ese sentimento de dicir, vaya, eu non sabía que existía máis xente como a min, Iso non? é. Estamos falando incluso 100 anos despois. E seguramente hoxe en día esa xente que lle pase que ao final, claro, o silenciamento é o que leva, non, ao sufrimento. Se expresar non nos leva ao benestar e ao pracer, o Ujú. silenciamento levou ao sufrimento históricamente tamén, non? Mm. Claro, en este nisto que falas dese tránsito e dese dobre tránsito de que as persoas estaban como indo cara a algún lugar, non? E no libro falas de que moitas veces tentaban desplazarse para comezar de cero noutro sitio, sendo esa outra persoa posible, non? Encontras que hai diferenzas nesa búsqueda de outro lugar entre o urbano e o rural? Como que había un espazo máis posible nalgún deses dous lugares? É unha pregunta complexa porque cando pensamos nestas cousas, bueno, cando eu empecé a pensar nestas cousas, tiña prexuizos sobre o rural, non? Que non digo que no rural sexa todo maravilla e non estou falando aquí de que fose unha Arcadia feliz, como nos lo venderon moitos discursos mesmo da dictadura, pero pensaba que só no urbano se podían configurar estes espazos. Esta Teresita que che falei, bon, tivo que ir a Bos Aires, a unha cidade grandísima, Claro. para configurar esta cofradía que lle chamaban, que era un grupo de solidaridade entre persoas que se pensaban igual. Son moi elegantes elas poñéndolle nome a todo, eh? Sí, esta cofradía de feito chamase Las Evas Hombrunas, pero creo que lle chamaban Por así máis favor. desde fora. Non tivo moi claro se era desde Sí. fora ou desde elas, non? Pero sí, aquí a urbanidade é unha cousa básica, porque basicamente porque atopas a iguais, non? Pero despois Claro. no rural tamén houbo espazos posíveis. Okay. E moitas veces nin sequera foi preciso que houbese iguais, senón simplemente a cuestión de que existise unha comunidade, non? E sí que se ven no pasado algunhas actitudes de poder expresarse ou poder ser quen se era, e aínda que houbese un sinalamento, esta persoa é diferente, non? Ou é disidente, era dende unha propia comunidade dicir, sí, é diferente ou é disidente, pero é a nosa diferente ou a nosa disidente. Iso é. Non? E poder configurar algúns espazos tamén en lugares que podemos que nos coste imaxinalos, non? Ujú. E isto acontece moito neste caso do 39, si, cando me preguntes por el, xa vou aí Pero agora mesmo, Daniela, porque imos pasar a esta segunda parte, isto é como unha cata, vale? Porque logo esta muller, dentro de cada período, pois fala de moitísimas cousas, entón este como dar un sorbo así de un gusto, que aparte estou a gostar moito porque agora estás a contar cousas que non aparecen no libro ou a completalas e iso mola moito. Em, Viaxamos dende esa primeira etapa á segunda, que está enmarcada no franquismo, Mm. entre 1936 e 1977, vale? Entramos en contexto de guerra e dictadura, despois, ademais, isto é importante no tema dos ciclos históricos, non? E na información que podemos tamén ter dos movementos que están acontecendo agora, porque este período aparece despois duns anos previos que colocas como de máis liberación, non? Mm. Eses anos 20, a Primeira República, vou ben por aí? Sí, sí. Vale, que me confirma a historiadora. Vale, temos algúns nomes que trascenderon, como o de Trinidad Valdés ou o de Nanina Santos, de feito. Aquí presentas moi ben o escenario. Vou
tomar así como o escenario que ti fas para colocalo, para que entremos xuntas neste período, vale? Falas de que hai un reforzo da estrutura dos valores patriarcais que se realzan a virilidade, o masculino, a obediencia, a orde, a disciplina, e que os homes son os verdadeiros suxeitos da nación, sendo eles quen teñen pleno dereito e toman o espazo público, as institucións, os diferentes poderes. Que pasa coas mulleres? Bueno, cariño, pues non somos un suxeito, non? A muller non é un suxeito en si mesma, a nosa existencia esténdese como complemento dos homes e entendendo, bueno, isto que xa sabemos como pues, estar disponibles sexualmente, encargarnos dos cuidados e dos traballos reproductivos gratis, etc. Claro, neste marco, a diversidade, a existencia da diversidade atenta directamente contra esta estrutura, non? Isto que ti colocas, entón, digamos que a primeira tentativa é silenciar ou negar que isto existe para soster a estrutura e cando nos facemos visibles é imposible silenciarnos ou negarnos, hai persecución, hai segregación e internamento en diferentes institucións e hai pois, violencia e represión. Non? Claro, aquí hai un salto moi significativo que se antes falábamos dese valeiro e de que cando aparecíamos nas noticias a maior parte das veces o que se lía sobre nós era outra cousa que non era a nosa identidade, non? Pois van delinquir, ou é unha patoloxía, etc. Ou están perseguindo o seu namorado. Un beso para esas, joder, que mentían. Claro, aquí hai ese salto de que comezamos a ser perseguidas por quen somos, non? Que esta ambigüidade do recoñecemento de, vale, ok, agora tes unha existencia que podemos recoñecer e como tal diriximos a violencia tamén especificamente por ser quen és, non? Isto tamén implica que crean nesta época e perfeccionan mecanismos de control, de feito hai leis específicas, institucións específicas. Gostaríame precisamente que nos falara sobre isto, que é como se desenvolve esta persecución, cales son os mecanismos nunha época tan represiva e tan violenta de control sobre a nosa realidade. Vale. Antes de nada dicir, creo que é importante, penso na mesa, non sei se unha é moi autocrítica co que escribiu no pasado, non? Vale. Non sei se eu isto deixei de todo claro no libro ou é unha aprendizaxe tamén posterior, pero creo que é importante poñer en riba da mesa que o franquismo tampouco que este inventando nada novo, non? Quero dicir, xa existía un discurso e xa existían moitos mecanismos de control que o franquismo como reacción a ese período de máis apertura do primeiro terzo do século, de máis visibilidade, non? Pois tenta controlar. O franquismo o que tenta nun primeiro momento é disciplinar os corpos que saíran desa norma que xa viña de atrás, non? E para facer isto tampouco o fan de golpe, que cando chegan ao poder chegan como unha alianza moi ad hoc, non? Moi de xente que a priori ten incluso ideoloxías diferentes, pero se poñen de acordo en pouco a pouco en como ir reconfigurando esta nova España que lle chamaban, non? E van creando estes mecanismos pouco a pouco. Vanos creando pouco a pouco, vanos probando, van collendo cousas que xa existían, non? Van implementando outras novas e creando este sistema ao final de control que se estendeu. É importante dicir isto tamén porque podemos pensar que só cunha dictadura pode existir este sistema de control, pero tamén existiu con democracias, non? Que tamén houbo xente encadeada por ser quen era en democracias. Entón, o primeiro que utilizaron foi unha ferramenta que xa viña de antes, que era o delito de escándalo público, que estivo nos códigos penais desde mitad do século XIX ata 1888, non? Que moitas veces se nos fala, non? Coa democracia chegou a liberdade, bueno, o escándalo público seguiu ata 88 perseguindo a disidentes sexuais, e que basicamente dicía que o que dixen antes, que as persoas eran suxeito de aplicarse ese código penal e meterlas na cadea se expresaban públicamente esa disidencia, non? E isto afectou, con isto se perseguiu a moita xente no país.
Tamén, máis especificamente para as mulleres, pois todo o sistema de control moral das mulleres caídas, que lles chamaban, non? A través do sistema do patronato de protección á muller, que lles chamaban, que Claro. existía en cada provincia, eran, bueno, eran unhas xuntas onde se xuntaban un pouco as autoridades religiosas, civís, e que controlaban pois unha serie de reformatorios de mulleres, sanatorios, hospitais, para internalas e reeducalas. E logo a mitade do franquismo, pois xa a lei de vagos e maleantes que viña da Segunda República xa se modifica e se inclúe a homosexualidade, entendía como que os entenderíamos como paraguas LGBT, o sea, un amplo espectro, e comezou tamén a perseguir a xente polo que era. Hai diferencias entre as leis que xa existían e esta, porque esta é unha lei preventiva, non? A que se crea nos 50, é unha lei preventiva. O Código Penal perseguíate polo que fixeras. Ti saíches a Elisa Marcela aplicouse escándalo público, por exemplo, ainda que non as detiveron. Claro. Ti saíches á rúa vestida de home, é un acto polo que che xulgo e polo que tes unha condena, non? Pero é importante ver que a lei que creou o franquismo, que reforma durante os 50 e que seguirá ata o final, aínda que lle cambiarán o nome nos 70, iso é preventiva, e que non te perseguía polo que tú fixeches, sino polo que eras. Porque ser unha cousa, ser neste caso homosexual, dentro deste paraugas, dentro destas definicións, según o réxime, eh, dábache a posibilidade de delinquir. Non facía falta que xa tiveras feito algo. Claro. Era unha Senón, asociación directa. sí, exacto, preventiva, chamabanlle xustiza preventiva. Entón, todas estas xustizas, estas diferentes ramas, operaban en conxunto para pechar a Claro, é que xente, é todo un sistema, es como un unha maraña, gústame octopus, maraña, claro, sí. de como uns tentáculos que estaban conectados. De feito, falas do patronato e tamén nesta época falas de que se crean para facer todos estes procesamentos legais de todas estas persoas detidas e encarceadas uns xulgados específicos. Podes decir, por favor, no micro, Daniela, quen era a persoa encargada destes xulgados? Pois é que non o sei, era M. Rajoy, pero non o M. Como como te que me perde un quedas? pouco. Sí. Claro, Sí, era o pai, era o pai do suposto M. Rajoy. É que isto, guau, eu quedei flipando cando lin porque, Sí, sí, bueno, sí. que perto estamos, non? O sea, son as mesmas persoas, é Sí, sí, incrible. é así. Sí, sí. De feito, todo este sistema que está moi perfeccionado, falas tamén de como a propia policía comeza como a perfeccionar os seus mecanismos e fan todas estas incursións nos espazos de cruising, falas de que simulaban ser Provocaban. claro, é que isto é un plus, non? Eles provocaban, xeraban situacións como para que iso acontecese, non? Dentro desas detencións e dese sistema de control había algúns agravantes dos que falas. Cales eran eses agravantes? Unha vez que detían a esa persoa e a interrogaban, falabas, por exemplo, de que había xente que cambiaba moito a versión dende un primeiro interrogatorio ao segundo porque se daba de conta de que había cousas que supoñían maior gravidade, non? Exactamente, sí. Sí, isto dependerá ao longo do réxime, non? Porque o franquismo ao final é moi grande, moito tempo, vai mudando e dependerá do momento, pero a historiografía, non? As historiadoras o que nos din é que estes agravantes durante o franquismo foron principalmente dous. O máis importante de todos foi a clase, non? A xustiza represora franquista contra a disidencia sexual está moi investigado e máis que investigado foi unha xustiza de clase. Ou como Claro. diría Pierre Roth, que se chamaba, diría a mítica frase, creo que dixo nos 80 xa, dicía que para o franquismo un maricón pobre era un maricón e un maricón rico era un rico, non? E foi así, a clase ao final, bueno, tanto por como se organizaban os procesos, porque ao final o que dixeran de ti as forzas vivas dos concellos era o máis importante, o Garda Civil, o cura, non? E porque ao final a clase tamén ponche nunha posición de capital social no que podes dominar o mellor estes relatos, no que podes encauzalos máis para ti, ou no que entras mellor nas dinámicas do que o réxime espera das persoas. E tamén o xénero, non? E non falo do xénero simplemente de home e muller nun aspecto binario, sino de como reproducías eses patróns de xénero. E hai moitas investigadoras que nos din que se ti ante un xuiz na túa declaración amosabas pluma, pois
posiblemente fora máis grande a condena, ou se relatabas as túas prácticas bueno, póñenlle moito énfase sobre todo nas relacións homosexuais entre homes, entre o que era activo e pasivo, non? Claro. Pensaban que un activo non chegaba a traicionar tanto a masculinidade como un pasivo, e iso teña consecuencias, sí, pero sobre todo quedaríame con esas dúas cousas, a clase e o xénero. A clase é máis importante, sen dúbida. Xa. Claro, isto é, eu cando lía, non, ti falabas de que tamén é algo que me chamou a atención, que parecía ás veces que nesa primeira declaración moitas persoas non sabían exactamente a gravidade que implicaba o seu relato e que logo mudaban nunha segunda declaración e facían todas estas modificacións, non? E decían, non, era eu o que estaba dándolle polo cu, non Sí, é sí. tal, este tipo de modificacións estaban. E a min aquí pareceme super importante recoller ou seja, conectábame con cando falamos en Locayo con Snorkel, non? Con este activista marica, que el dicía que el no instituto era o último na cola de ser guai, non? Era como el menos guai, entón era o que recibía bullying. E unha das persoas que máis lle facía bullying era o penúltimo da cola, o que estaba máis perto del, non? Este é un dos mecanismos que se xera, que cando ves que dirixen tanto a violencia que deshumanizan a unha persoa e ti estás tan perto, xérase un escenario no que tes que diferenciarte o máximo posible porque estás demasiado perto de ser ti. E iso crea que nos reproduzamos esa xerarquía e que reproduzamos esas violencias que logo trascenden, porque a plumofobia, esa misoxiña respecto de canta feminidade se expresa ou trascende ata hoxe moitas veces dun xeito, bueno, co que pelexamos entre nós, non? Porque sentimos esas cousas. Pareceme moi importante entender que é un mecanismo xerado, non? De que é unha función social que ten o estigma, que é poder ubicarte en que se hai alguén que pode sinalar co dedo, ti estás aquí, non? E nós non podemos caer niso, porque senón estamos perdidas. Sí, totalmente. Aproveito isto que contaches para soltar a historia de Manolo, que estou deseando. A ver, Manolo, é que non chegábamos aquí. Porque ten que ver con isto que acabas de dicir, non tanto con esta cuestión de acusar o que está un peldaño máis por debaixo, sino esta cuestión de se callar inocencia ou descoñecemento do que podía significar a súa disidencia para o Estado, non? Manolo era unha, entre aspas, labrega de Cañás, era unha parroquia do concello de Carral, que deteñen a Guardia Civil no ano 39 na taberna de Cañás, bebendo viño, xogando dominó, non? Vestía de home e facéndose chamar Manolo, ainda que non era ese o seu nome. Entón, claro, a Guardia Civil alucinou, detivo a esta persoa e abriulle un proceso por escándalo público. E chama moita atención como nas primeiras declaracións esta persoa debía descoñecer as consecuencias desa transgresión, porque según conta levaba desde pequena vistindo así, mostrarnos así, o que tamén nos fala de como no 39 as cousas están mudando moito, non? Esa non pode facer isto que estaba facendo, aínda que non fora totalmente consciente. Cando comeza a falar e a declarar, pois pon enriba da mesa por que fai iso, non? E basicamente di que me gusta. É que me gusta, é que non hai máis. É que me gusta. Non, experimento placer, tamén o di placer. Guau. E logo iso vaise modulando conforme lle van facendo máis entrevistas. Ao final acaba dicindo, sí, por favor, mira, o que quero é que me rexeneredes e que me ensinedes a ser muller. E digo con estas palabras. Wow. O que pasa que aquí tamén as fontes logo nos din que logo dixeronlle, mira, é a última oportunidade que te damos, deixámoste volver a casa e como volvas a andar vestindo de home usando este nome e tal, entón sí que te vamos deter e vamos te internar. E ela dixo, non, por suposto non o vou facer máis porque o que quero é que me ensinedes a ser muller, quero seguir estes patróns. Bueno, pois decían as crónicas que foi soltar a Manolo e volver a emborracharse, a ir a tabernas de mala morte, dicían, a vivir na máis extrema disidencia contra todo, non? Detiverono de novo, levárono un reformatorio de mulleres en Ferrol. Pero sí, neste caso falanos dese cambio, desa mudanza, de como a xente ao final acaba domesticándose e acaba reproducindo o que queren ouvir, para que te deixen en paz, non? Sí. Realmente. Totalmente. É unha forma, bueno, cando te expropian
do teu poder persoal e do teu poder no social, tomar ese mesmo poder co que te violentan para ti defenderte, a min pareceme unha alquimia maravillosa que facemos as disidencias, realmente. Un beso para Manolo, aí Un onde beso, un esté, beso. Eu, Manolo e seguramente Teresita sería, in love, claro, Manolo e Teresita, sí, sí. estaría aquí na casa do taberneiro. Sen dúbida. Claro, cando falas disto, falas, por exemplo, bueno, o terrible que eran estes mecanismos e como implicaban tamén o desterro, non? Como querían romper os vínculos e o lugar de posibilidade de vincularse desas persoas, como había cárceres separados para activos e pasivos, ou seja, o que explica ela de como está desenvolvido todo ese mecanismo é moi interesante de ver porque é moi específico. E tamén falas dun silenciamento nesa época respecto, por exemplo, das mulleres trans, non? E aquí, sendo a maior parte de detencións de homes homosexuais nesta época, pois cabe facer a pregunta altamente histórica de onde estábamos as persoas trans, as lésbicas, as sáficas. Hai, debería dicir que hai aínda máis silenciamentos se falamos das sáficas e das lésbicas que das mulleres trans, porque as mulleres trans ao final éramos consideradas ou eran consideradas nesa altura en moitos casos dentro do paradigma de home homosexual con moita pluma e ao final a xustiza ordinaria e a xustiza como tal afectáballes moito. Sen embargo, as Claro. lésbicas hai máis silenciamento porque non aparecen tanto nestes expedientes judiciais, non? E porque o réxime realmente tentou agochar a realidade lésbica. Claro, eu sempre digo o mesmo, un réxime ou un sistema ideolóxico que nos está dicindo que as mulleres son totalmente dependentes dos homes e que non poden gozar sen un home, como vai recoñecer que existen as sáficas e as lésbicas, non? Que cando está desmontando todo iso. Pero sí, agora estanse recuperando moitas historias, estamos vendo ao final que a opresión que sufriron as lésbicas e as sáficas foi unha opresión máis cotiá, máis informal, máis en Totalmente. todos os recunchos que pisaban, e tamén, olla, isto non quita que non sufrían violencia, porque tamén sufrían moito violencia ao Estado, e tamén foron recluídas, sobre todo dentro deste patronato de protección da muller. Manolo, ao final, para o réxime era unha sáfica, non? Claro. Recluíuselle como tal. Sí, pareceme importante poñer iso enriba da mesa. E tamén o facto de que sempre se explicaron ou sempre se lles tentou entender dentro dun prisma moi católico, cando dentro a homosexualidade como un paradigma masculino para estas autoridades se explicaban moitas ocasións polos discursos científicos que falaban de patoloxías, de inversión sexual e disto. As lésbicas permaneceron, aínda que tamén entraban aquí, pero sobre todo permaneceron dentro do discurso da Igrexa Católica como mulleres caídas, sabes? Como algo Xa, que defectuoso, pero que se poda arranxar a xa. base de violencia, non? Sí, esta cousa como tamén como se mesturan estas violencias de infantilizarnos e entón considerar que hai unha reeducación que Eso. facer, non? Como se foses unha crianza. Mira, acabas de contar todo isto, eu enfádome directamente, porque no, eu enfádome no sentido de, que débeda histórica tan inmensa que ninguén nos vai pagar, non? De todas as vidas que non puidemos vivir, da memoria nosa que se perdeu e que precisamos ternos unha consciencia, unha decisión na nosa forma de vivir, que creo que isto parte do LGBT, que por iso reivindica a alegría, o colorido, o prazer, non? Hai unha parte disto de, hai unha vida roubada que nunca me van devolver e que entón eu vou colocar e dispoñer para min porque é a forma de poder reparar, non? Sí, totalmente, pero tamén temos que ter en conta que unha lección moi importante para min destes pasados é que as que viñeron por tras ao final conseguiron apañarsas moitas veces para ser felices, Iso non? pareceme moi importante E iso, acordarse. claro, non temos que esquecer iso, porque tampouco podemos explicar o noso pasado simplemente en base a esta violencia recibida, porque ao final restanos a esencia, Mm, non? mm, mm. E estas persoas tiveron a esencia de construir estes espazos. Manolo mesmo era o caso, o exemplo que eu puña de que mesmo existiron comunidades moi pequenas, moi perdidas, que ninguén coñecía, que poderon ser espazos de liberdade, porque cando a Garda Civil toma declaración a xente da taberna, di, sí, vale, era unha muller vestida de home que se enfadaba se non lle chamaban Manolo, pero, oes, non formaba ningún escándalo,
tiña formalidade Exacto. cos demais, aquí había bo rollo, o sea, quero dicir, ao final construían espazos. Hai pouco un colega e amigo, Moisés Fernández Cano, que está traballando estas cuestións en Madrid, Ok. descubriu un expediente, bueno, síntome mal contando eu, porque ele é o que o ten machacado, eu só o coñezo de ouvidas, pero un expediente dunha monxa sáfica, Bueno, por andaluza, supuesto. creo que foi nos 50 esta cuestión. O sea, non era monxa, non estaba ordenada como monxa, pero crearon unha congregación de monxas ficticia para poder... Exacto. había unha galega na congregación esta, sí, e todas foron todas procesadas por vagos e maleantes en Madrid, pero olla, cada vez que Moisés fala das monxas é que se lle iluminan os ollos, Tía, dicir, claro, eu tiña unha pregunta que era que estrategia crees que terías usado ti e acabas de describir onde estaría eu neste tempo, efectivamente. O sea, eu tamén, por suposto. viviríamos aí, De querida, portas para pero que es fora esta todos os fantasía? crucifixos que queiras, pero de portas para dentro, pois festa, non? O sea, Pareceme, o sea, o que dixeches ti de que extraer, que puidemos apañarnos, de feito poderíamos titular isto así se queres este episodio, pareceme a mensaxe máis importante que extraer do libro, absolutamente, porque cando falo do que se nos roubou, ni sequera, o sea, estaba pensando nelas, pero estaba pensando tamén en nós, non? No que cada unha nas nosas vidas, que tamén puidemos apañarnos, podemos recoñecer como roubado, pero por suposto, no libro queda clarísimo que aínda nos momentos máis hostiles había esta creatividade de existir, bueno, esta fantasía, porque sempre hai esta parte como de retranca co poder, non? Como de exactamente. montar unha cofradía, como de, es que esto me encanta, joder. Totalmente. De feito, bon, é que Teresita, volvendo é que vivía desa retranca. Por exemplo, ti atopas novas de cando tiña 12, 13 anos, 14, bueno, entre os 12 e os 15, vivía en Ferrol, pero lle gustaba moito, estamos falando de principios do século, vale, vou para atrás, gustaba moito ir a Coruña, unhas festas que se facían no Hotel París, que era un hotel, o Hotel Francia, perdón, era un hotel que estaba ao lado, carón de Méndez Núñez, que era o espazo de sociabilidade e disidencia sexual de Coruña por excelencia desde principios do século XX até hoxe, non? Que iso tamén é un temón, como estes espazos se mantiveron nas nosas memorias, non? De como os fomos conservando. E a primeira vez que aparece aí, que a sitúo aí pola prensa, que di: acabamos de deter ao joven ferrolán que se escapou da casa dos pais e está unha festa aquí. E a segunda vez, que é 2 meses despois, a prensa dice: acabamos de saludar al joven ferrolán que está unha festa aquí. Digo, que artimaña sacaría esta persoa para que a primeira vez a detiveron e a Totalmente. segunda vez publicaron na prensa que a saludaron, sabes? O sea, ao final, a través de Teresita era irreverencia, do fuerte. engaño, de tal, esa persoa sobreviviu así, e tantas outras, non? Ríndose destes marcos normativos, como fixo a Bella Otero cando entregou aqueles poemas, e dicía, non, é que mira, é que as miñas amigas non poden ter fillos porque están enfermas dos ovarios, non? Un beiso para elas tamén. Un beiso, un beiso. Cambiamos de etapa, vale? Entramos en 1977 ata 2017. Aquí enmárcanse nomes máis próximos e cos que de feito xa entramos en convivencia, coñecemos en relación, como María Xosé Queizán, Nanina Santos, Braulio Vilariño, Laura Bugallo, que está aquí con nós, colectivos como Colectivo Gay de Compostela, Boga, que era Bolleras Galegas, Transgaliza, ou Maribolleras Precarias, entre outros, xente que nomeas e colectivos que nomeas. No 1975 morre Franco. Vimos desta época terrible a nivel humano, agora parece que se abre un momento no que se visualiza que pode haber unha outra maneira, unha outra vida posible. Claro, é un marco moi complexo porque digamos que na primeira etapa non había unha solidez na existencia como para articularte con outras, non? Dicías precisamente que non había comunidades ou como moito protocomunidades. Logo, durante o franquismo, sí había iso, pero estaba altamente perseguido e dificultado. Entón, aquí, que comeza a haber unha organización e a crearse colectivos, bueno, un escenario como moi difícil porque case como que hai que poñer cada peza, non? de inicio. Como comezan a debuxarse estas primeiras comunidades? Como acontece este primer organizarse en colectivo? Bueno, desde nada, resaltar o que xa falamos, non? Do importante que é saber que hai outras como a ti
E do importante que é saber que polo menos estando con elas tes un espazo seguro nun mundo inseguro, non? E con isto, pois intentar comprender desde hoxe o importante que foi para esta xente vivindo aínda en dictadura formar estas comunidades. Total. Nun primeiro momento estas comunidades agochábanse, vivían agochadas, escondidas en parques, en Méndez Núñez o mellor en Coruña, en casas no rural, había unha casa nunha aldea de Lugo, por exemplo, que se xuntaban, pasaban a fin de ali e montaban unhas festas tremendas, pero escondidas, non? Sempre escondidas. E aquí cando din, imos deixar de agocharnos, imos a ir á rúa, non? E, por tanto, un momento trascendental, porque comezan a ser conscientes de que o espazo público tamén é delas, non? E comezan a ser conscientes de que non precisan o permiso de ninguén para ser felices ao final e para atopar ese placer e ese benestar. E a partir diso comezan a transformalo todo, non? E a introducir a súa semente en moitas para que fose agromando, non? Mesmo nos partidos da esquerda que falaban da grandísima liberación, non? E que o mellor, pois, esa liberación tiña moitos matices daquelas, pero que había moita xente traballando tamén e que chegou a que o que temos hoxe ao final grazas a eses traballos. E xa non só neste eido, sino en toda a sociedade, pois comezaron a, en primeiro lugar, reivindicar a súa visibilidade, facerse visíveis, pero sobre todo a desfrutar sin medo. Eso foi unha básica desa época. As festas, os encontros, as palestras, as proxeccións, os cineforum, ata os camping, facían campings e todo. Que Que guai. hoxe en día perdimos a práctica, pero estaría moi guai, non? Sí, hai que recuperar, é que eu un dos obxectivos ocultos deste podcast é recuperar todas estas salsitas guais, non? As festas, os picnics, os campings. E nada, pois ir construindo tamén desde aí. Eu creo que se non estamos ben, ao final é moi difícil construir, non? E buscaban estar ben para construir desde estar ben, aínda que, bueno, estou dulcificando isto moito, houbo debates, dificultades, opresións, eixos de opresións diferenciados, xente excluída dentro dos Iso é movementos, moi claro. importante que quero de feito poñer o foco niso, non? Porque, claro, digamos que cando vais, agora que vais ao ruído de fora un pouco, non? O nivel de violencia, entramos nunha etapa diferente, precisamente adicas bastante no libro ao que sucede internamente, os conflictos que aparecen nos propios colectivos. Que acontecía? Cales eran os conflictos que xurdían ou cos que se encontraban? Bon, había moitos, pero non vou entrar aí no debate político porque era un momento de unha altura de moitísimo debate político, non? De moitísimas sensibilidades que eran capaces de construir ás veces e outras non tanto, non? Pero si houbo conflictos sí, de reproducir opresións en moitas ocasións. Por exemplo, as lésbicas e as sáficas sempre se queixaban de que nos colectivos mixtos non atopaban o seu espazo ou non acababan de estar totalmente depurados estes colectivos da misoxinia que existía na propia sociedade, non? E que sentía como un ambiente irrespirável e a necesidade en moitos casos de achegarse máis cara ao feminismo. O caso das trans, non? A primeira manifestación en Barcelona do Estado no 77, as trans foron as que levaron a faixa principal, as que recibiron violencia por iso, non? E as que logo se lles costou moito recoñecer esa cuestión, e incluso as xente dos propios colectivos querían quitalas de aí porque daba unha má imaxe, non? Claro. Moitos dos seus discursos pois non aparecían ou aparecían dun xeito máis denigrado. E logo tamén había moita xente organizándose facendo cousas fora destes colectivos máis visíveis, non? Subsistindo tamén, a mellor sin unha organización política, pero simplemente subsistindo. Hai non moito estudei a un grupo de mulleres trans que vivían en Vigo, en Samil, subsistían do traballo sexual e do mundo do cabaret, non? Queixábanse de que a sociedade non lles abría a porta de nada máis e estes colectivos nunca miraban, nunca ollaban para elas, non? Entón, bueno, Exacto. ao final, eu creo que un pouco, se sacamos unha reflexión de cada unha destas cousas do pasado, a reflexión aquí sería que non por pertencer a unha disidencia estamos totalmente depuradas á hora de exercer opresións, non? E tamén as podemos reproducir en moitos casos, reproducíronse no seu de Totalmente. movementos que supostamente eran transformadores, que non digo que non o foran, non? Pero Sí, é que caemos como cando falábamos neste exemplo do bullying e do último da cola,
caemos neste xogo que crean de que só pode salvarse unha, non? Ou unhas, que non hai derechos para todas, non? Neste caso, ti falas de que aquí comeza a haber un recoñecemento de que respecto da homosexualidade hai un conflicto no social, pero ese recoñecemento non cala ata as persoas trans e elas seguen a ser lidas como patolóxicas. Entón, claro, se hai esa xerarquía e hai esa porta que te din que só poden atravesar unhas, comeza a haber isto que coñecemos e que todas escoitamos de diferentes formas de, bueno, é que isto agora non é estratégico para a loita, non podedes estar as lésbicas porque van pensar que todas somos lésbicas e realmente no feminismo queremos facer outra cousa. Este escenario de que non hai dereitos para todas e só pode salvarse unha, crea estas relacións entre nós de percibir as outras identidades dende a ameaza e de establecer relacións de poder. E pareceme super importante o que dis de ter en conta isto, ter en conta que iso non é así, non ter esa expectativa de que por ser activistas ou por ser unha identidade non imos reproducir isto, porque senón non imos poder ocuparnos disto. Estamos desprotegidas. Hai algo, de feito, que me chama moito a atención tamén, que é que comezan a aparecer estes colectivos con toda esa forza. De feito, hai unha foto fermosísima que é deste primeiro activista gay que aparece tapándose coa man e co pitillo a metade da cara, pero que aparece nun momento no que os grupos ainda eran clandestinos, non? Entón, a forza que ten esa imaxe de presenza e como fala ao mesmo tempo do perigoso que era facer ese acto de aparecer. Recolles diferentes cousas, esas festas, accións, etc. Pero logo hai algo que se repite e que creo que tamén está na historia das que algunha vez estivemos organizadas, que é a desaparición deses colectivos. De repente desaparecen, ou de repente deixa de haber rexistro, ou de repente disólvense, pero sen que cheguemos a saber moi ben que acontece, por cansanzo, por desgaste, por diferenzas internas. Igual que dis que precisamos ter en conta que imos reproducir violencias entre nós, precisamos ter en conta que hai algo que se repite cíclicamente no que acontece cos grupos activistas. E aquí apelo, Daniela, a túa mirada de rayos láser de investigadora e historiadora e preguntarte que ves ti, ou seja, ves que podemos facer algo respecto disto ou é a vida natural dos grupos e tal como se crean, desaparecen ou... É unha pregunta realmente complexa. A verdade é que non o sei. Non o sei, eu supoño que tamén como militamos é diferente dependendo do onde e do cando e do porqué, non? Claro. E creo que iso nos inflúe, nos afecta e ao final pois hai veces que podemos poñer unhas forzas ou veces que a situación do propio mundo nos pon máis difícil, non? Bon, si, nos 80 desaparecen moitos destes colectivos, pero tamén nos 80 a pandemia do VIH pois asolou o mundo da disidencia sexual, non? Quero dicir, foi un rodillo que apisonou pois moitas esperanzas de liberación, moitos conatos de rebeldía, por dicilo así, ou moita xente imaginando outro tipo de sociedades, e iso sin dúbida, pois, creo que ten que ver tamén o que falamos antes. Eu creo que cando ti non estás ben, é difícil axudar ás outras, non? E creo que iso tivo que ver aí. Pero bon, tampouco teño unha resposta. Eu supoño que depende da organización, depende do momento, depende do tipo de militancias. As militancias foron moi diferentes dependendo da organización. Non era o mesmo unha militancia máis total que podía existir en certos partidos comunistas no que toda a túa vida era militancia, non? Que unha militancia máis activista de vou unha mani de vez en cando e algunhas asambleas nun colectivo de, eu que sei, gay, non? Que outro tipo de militancias porque chegaba a vida niso. Claro. Eu creo que ao final xuntanse moitas cousas e é difícil atopar unha resposta, pero basicamente para min é iso. Creo que se non estamos ben é difícil construir, non? Sí, sí. Sí, e isto que dis pareceme importante, bueno, primeiro como para poñer os coidados no centro, non? Que é axudarnos a estar ben nos propios grupos. E logo creo que tamén para entender o grupo como un elemento que coidar tamén, como un elemento que precisa estar ben, non? Como incorporar ferramentas que coidan do propio grupo e non só do que queremos facer dentro do grupo, non? Isto como que me parece que quizáis é unha axuda nesta liña de estar ben.
Habería moito que contar desta época, nomeas accións, nomeas festas, falas destes conflictos, falas de como o feminismo é un lugar moi central aquí, non? Tanto de referencia de como organizarse, de loita para os colectivos, como para de acoller a esas lésbicas fusidas, como para permear no espazo de loita xeral. É unha época moi chula, hai persoas increíbles que formaron parte dela, non? Pero convídovos a viaxar outra vez para que vayamos cara ao final. E gostaría agora de falar, xa que viaxamos por estas tres épocas, un pouco máis de ti, Daniela, e que sexas como a referencia de nesa viaxe chegar ao presente, non? Porque había algo, por exemplo, neste primeiro momento de final do 1800, comezo do 1900, que era unha forma na que aparecíamos nesas noticias e ti explicas que unha mirada maioritaria sobre nós era relatar o fracaso da nosa existencia, non? Ou das nosas tentativas. E como, esta persoa tentou facerse pasar por home e non o conseguiu. Ou estas mulleres tentaron estar xuntas e isto non é real ou non o conseguen. Creo que esta narrativa de fracaso é unha das grandes violencias que vivimos sobre a nosa identidade, que contén esta mensaxe de se vas cara aí, primeiro, non o vas conseguir porque a túa existencia non é tan real e, polo tanto, non é tan importante, non? Nin é tan real, entón, o que creas, as túas redes, as túas relacións, a túa propia identidade. E, ademais, se vas cara aí, a túa vida estará chea de violencia e de soidade e non terás futuro. Eu penso que esta é como a mensaxe que se transmite respecto das nosas identidades cando se fala deste lugar de violencia. E hai algo moi fermoso que como vimos ao longo do libro, non? Neste sempre puidemos apañarnos, a nosa propia existencia e as nosas propias maneiras de facer desminten esta narrativa de fracaso. Porque temos pracer, porque temos amor, porque temos afectos, porque temos creatividade para resistir e porque temos vidas nas que aparecen outras cousas que non son só iso. Por iso me gustaría que puideras ti debuxarnos un pouquiño como foi a este nivel de afectos, de apoios, o teu proceso dende peque como muller trans mentres fuches crecendo ata agora. Pois, que vou dicir? Eu sempre me sentí super afortunada con isto, non? Sempre me sentí moi afortunada as que me rodeaban, de que foron fogar e foron espazos seguros ao final e foron plataformas para poder ser eu, ser eu sen máis, non? E non poder ser eu no sentido de non preocuparte por non poder selo, simplemente ser e a partir de aí descubrirte como persoa, non? Pero sen ter que agochar unha parte de ti. Entón, sentime moi afortunada con iso, sí, sen dúbida. Rachando con esa idea, con esa narrativa do fracaso que eu mesma, antes da miña transición, tiña asimiladísima, non? Pero asimiladísima, no sentido de si saes do armario como muller trans, o que te espera a soidade, mesmo, pois, a fame, estar fora de todo. Entón, pois, iso tamén dá que pensar de até que punto iso é un dispositivo de control, non? Que Totalmente. nos inyectan na mente e contra o que revelarse é revolucionario ao final, non? Entón, pois, que máis que animar a que o fagamos, non sei. Sí, claro, claro. Jo, sí, e con esta conciencia de saber o importante que é que aparezamos, non? Que para outras somos esa referencia de que Exactamente. esa narrativa ou esa saber que hai algo diso, non? Ese mecanismo de control non é verdade. E iso é algo moi fermoso dos nosos encontros e de recoñecernos, non? Exactamente. E ademais, é que xusto estabas contando e pensaba, non? Si un dispositivo de control non só contra nós, non? Contra as mulleres en xeral, e contra as persoas disidentes. Se non entras pola porta, esta que che poñemos aquí non va a ser feliz, non van chegar o que nós che dicimos que che fai feliz, sabes? Porque logo vaite ti a... Sí, creo que nos precisamos aí, non? Como para facer unha panorámica completa de que está a acontecer.
nisto, así como para ir chegando cara a un final, en este lugar de celebración de afectos de rede, non, tan bonito que ti colocas, bueno, hai algo como inevitable na actualidade que rompe un pouco isto, que é, pois, o peso nos últimos anos do discurso trans excluínte, non? Ujú. Isto daría para outro podcast, pero dende este lugar de ver no persoal como ti fuches tendo estas experiencias, gostaría de preguntarte, bueno, como estiveches neste tempo, como foi para ti, e tamén se en algún momento puideches ter un encontro con, bueno, algunha destas outras mulleres ou persoas que tiveran esta perspectiva e que dese encontro xurdira unha outra posibilidade ou cando menos unha reducción dese lugar violento. Ujú. Mm. Pois para min foi moi complexo desde o primeiro momento porque, claro, cando eu saín do armario e fixen a miña transición social, Ujú. eu atopei en, bueno, na miña familia, nas miñas amigas, na miña compañeira, non, un fogar, pero tamén sentía que o fogar era o feminismo, era a esquerda política, por dicilo así, non? E eran Claro. certos espazos que eu consideraba máis seguros, e foi un desengano. E foi moi triste decatarte de que as violencias viñan por aí, non? Entón iso foi como un rachar os esquemas e rachar cousas que tes moi claras na vida e foi difícil nese senso para min, non? Para os meus adentros. E cheguei a ter medo, durante un tempo tiven medo disto. Tiven medo non de sufrir unha agresión pola rúa ou algo así, que tamén, non? Senón de tiña medo de coñecer xente. Hubo unha época que tiña medo de coñecer xente no sentido de, se coñezo a alguén e é deste pau, que fago? Onde me meto, sabes? Entón, bon, afectoume en certa medida ata que conseguín deixar iso un pouco atrás. E si, puideme encontrar con algunhas destas persoas. Okay. A última vez foi este verán? Non, si, maio. Foi en maio. En Vigo. Foi unha palestra que organizaban Foampas de Vigo, a Okay. agrupación das AMPAs de alí de Vigo, que as convidaron a elas para un debate, era como elas e nós, non? Como este rollo, así que é pouco productivo, porque se non, se Xa. non hai cuidados non E imos e e construir, tamén non? sí, creo que con xente tamén é difícil esa conversa, non? Cando está tan Claro, polarizada en público, así. exacto. Mm, Pero sentime animada para ir, dixen, veña, vou, okay. porque me sinto forte agora, non? Hai veces na túa vida que non o estás, e hai veces que sí, esa era unha que sí, e dixen, veña, vou. Non quixeron vir a debatir porque consideraron que non era un suxeito co que debatir, non? Pero si viñeron ao público, e desde o público, pois, xa sabemos, non? Que si eu era un home, que si non sei que si eu estaba borrando as mulleres co meu traballo, que digo, jová, sabes? Cando intento poñer ademais moita distancia histórica a hora de poñer as etiquetas, bueno, Eres super respectuosa escribindo. Isto é unha cousa que se nota moitísimo. pero Sí, que aínda así non leron o meu traballo, sabes? O sea, xa. que realmente que o dan por feito que vai a ser así. E foi moi violento iso, foi moi violento porque cando supostamente levantaron a man para falar ou para facer un turno de algunha intervención, pero era simplemente un ataque, e ademais moi directo, e de feito a rapaza, a muller que falou estaba moi nervosa porque sabía, era consciente de que estaba atacando a alguén diante e iso pouco educado, non? Ujú, ujú. Esa foi unha experiencia chunga. Anos atrás tamén tiven outra, coas Towandas Rebels estas, Ujú, un ujú, debate que tivemos, sí, que estaba ujú. nas redes. A linguaxe corporal delas era, pero tiña moitas amoras entre o público, entón aí non o pasei Okay. tan mal, a verdade. Em, estes foron os encontros, non? Entón, Vale. claro, si, hai certo medo, dicir, vou coñecer a alguén, Porque, non sei. Daniela, claro, estes encontros que contas son conflictivos. Entendo que non houbo alguén, por suposto, non nunha postura tan polarizada, non? Porque o que dis de ti es un home, non sei que, unha postura tan afastada que non vai buscar moi probablemente un encontro contigo, pero alguén que estivera como habitando ese lugar dende un conflicto, non? Dende Mm. están estas dúas mensaxes, sinto esta violencia ou non sei ben como colocar certas cousas. Non houbo algunha persoa nese lugar
menos, digamos, polarizado, que se achegara a ti como querendo buscar un encontro? Sí, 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 sí. vale. Sobre todo por Ok, redes, e eu sempre estive moi aberta. ok. Non, eu xa falábamos outro día, non creo que moitas destas persoas queiran odiar, non? Nin queiran facernos sentir mal ás veces, sino que, bueno, quero pensar, ou non quero creer que moitas delas teñen esta intención, non? Entón eu sempre estiven aberta a falar e a encontrarnos, e por que non? Porque ao final tamén tampouco dentro das liñas queer ou do discurso trans estamos todas de acordo, non? Non todas compramos o mesmo, evidentemente, porque pensalo sería cousificarnos, que é o que nos fan desde fora, non? E ao final temos Absolutamente. claro, entón, pois, como non vamos a estar dispostos a falar, non? Si sempre construímos así, e si, eu falei con varias por redes sociais, sobre todo por mensaxes privados, non? Porque a Ujú, nivel público ujú. aí hai pouco construir. En persoa, así que non fora tan mal, lembro unha vez un clube de lectura aquí nunha biblioteca de Compostela que organizou a biblioteca, que veu algunha persoa que pensaba así, oye, sin máis, falamos, debatimos, ben, non hai problema, non? Vale. E tamén en unha palestra de outro tipo de palestras que tamén falaron representando ese discurso desde intentando non exercer violencia, non? Ujú, Intentando, ujú, polo menos, xa valoras iso, entón, con alguén que non queres exercer violencia, por suposto que debates, sí, ujú. e moi ben, non? Ou non tan ben, pero vamos, non Sí, foi pero entendo a diferenza de lugar, por suposto, hai claro, moita diferenza. Sí, sí, sí. claro, claro. Bueno, recollo e expando como purpurina esta luz última que contas. Igual que lle preguntei a Andrea, iso cando teño diante alguén que non só ten esa trayectoria de vida, senón que adica tanto cariño, tanta enerxía, tan respetuosamente, repito, porque iso é algo que no libro se percibe moito, non? Todo cariño, respetuosa que es como vou decir correcta, aínda que non sei esa palabra, pero como tenta ser iso, ter ese bon facer, digamos, e que estudou tanto e ademais a nivel histórico sobre as nosas identidades. Bueno, querería preguntarte que crees que é o importante agora, non? Onde sería lindo, útil que pusiéramos a enerxía. Uf, que Es unha pregunta te máis é moi difícil. non é un exame, podes dicirme Xa, que non sei. Supoño que cada unha temos unha resposta aí, non? Eu mm, creo que a miña o que boto un pouco en falta, ou ao mellor, bueno, porque me, xa non vivo en Compostela e ao mellor por iso polo que boto en falta, pero supoño que son espazos de sociabilidade, de poder ser nós sen máis, total. non? E construir desde aí. E non dar necesidade de habitar, pois, cousas que se nos pide habitar en moitas ocasións, non? A nivel de discursos, a nivel de cuestións, sino simplemente espazos nos que poder ser e desde aí traballalos. Mm. Eu sinto que no pasado había máis, pero tamén digo que xa non vivo en Compostela e Compostela ten moito diso, o tivo no pasado, non sei. Eu tamén o sinto como que había, non sei se máis, pero non sei, de outra forma, non, que falábamos antes, como quizáis máis cálidos ou de máis Mm, conexión ou ese tamén é un dos, bueno, é sobre todo un dos motivos polos que existe este podcast, para que poidamos estar xuntas aquí mm. e logo estar xuntas as que poidades quedar abaixo, non? É isto. Eu sempre penso cando falo disto dos encontros de feministas lésbicas de Ferrol do ano 85, que tamén é Toma, un episodio que lle teño moito cariño, moito agarimo, sí. no que se xuntan ali os primeiros encontros que se fan de feministas lésbicas no país, non? E que poñen faixas por todo Ferrol e que chaman un montón a atención e que, bueno, a igrexa e os sectores máis conservadores poñen o grito no ceo, non? Pero elas van ali a debater sobre o feminismo lésbico e aí, porque tal. Ao final falando con algunhas delas o que che din é si estábamos na casa da praia dunha de nós disfrutando e pasando ben, sabes? E de Claro. facto no seu facían como unha especie de recorte boandeira, non? Para poñer o Ujú. programa e puña horas de desfase, tal. Era como, sí, como esa necesidade de atoparse no non sei, porque Canto está temos que recuperar, Daniela? claro, Ou sexa, eu convido a un segundo libro, aínda que sexa así pequeno, sobre todo de bolsillo, con los tips de los placeres de toda esta investigación histórica que fixeches, ¿no? Como
Tips de los placeres, edición de bolsillo, que facían estas tías no 85, nunha casa na praia con horas del desfase. Que activismo estamos facendo agora, mulleres, de É verdade? así, no? E penso que hoxe en día podemos pensar que non temos tanto esa necesidade, elas viñan dun réxime que as negaba, dun momento moi difícil para ser lésbica públicamente, pero que nós hoxe en día cada día estamos máis atomizadas tamén, Sí, e máis separadas entre nós, non? Non sí. sei. O mellor estou reproducindo un tópico, pero o mellor é que o sinto eu así tamén. Bueno, agora Pero como imos abrir o espazo público, pois vos nos diredes se é unha sensación compartida. O último que quero preguntarte é que dúas persoas quererías ver neste podcast despois de ti? ai, non o pensei aí. Así, pode ser unha, se queres, pero unha así que se te veña. Laura, encantaría, gustaríame moito. Ok, pois, bueno, queda convidada oficialmente. Moitas grazas por estar, moitas grazas pola espera, moitas grazas pola enerxía bonita. Agora imos falar aquí entre as que estamos para as que esteades escoitando ou vendo. Un beiso moi grande e encontrámonos no seguinte. Grazas, Daniel. Grazas a ti por este espazo no que ao final non só reflexionamos e falamos, no que eu penso que hai esa comodidade que é revolucionaria. Mm, Obrigada por mm, mm, convidarme e mm. por xerar este lugar tan bonito. Grazas.